Aquí comeza a Gabela do Guillade, un espacio do Instituto de Estudios Miñoranos. Hola, bos días. Desgraciadamente, somos a veces descoñecedores de moitos acontecementos que tiveron unha relevancia histórica ou de personaxes dunha grande procesión que trascenderon o ámbito do Valmiñor. Na Gabela de hoxe falaremos dunha destas personaxes, pouco coñecidas. Cando comenzamos as emisións semanais, pois alá casi por 5 meses, durante 2 ou 3 programas falamos do porqué do nome da sección, a Gabela do Guillade, das falcaturadas do Guillade, das faccións carlistas no Valmiñor, e daquela citamos de pasada a don José Arias Teixeiro e Correa, e dixemos que íamos dedicarlle un pouco de tempo a este sobranceiro persoeiro miñorano. As semanas foron pasando e outras novas culturais encheron os nosos programas, mais como prometido de débeda, imos falar hoxe do xefe carlista natural de San Pedro da Ramallosa. Pero antes, imos saudar o equipo de traballo da Gabela do Guillade. Bos días, Juan Antonio González. Hola, bos días, Lino. Juan, xa andas a traballar algo sobre a migración de América para os próximos programas? Pois sí, espero que a próxima semana podamos saber algo máis da emigración do Valmiñor a América. Moi interesante, Juan. Bos días, María Xosé. Hola, bos días, Lino. Na súa sección do recuncho dos nomes, hoxe falarános de casas relacionadas co personaxe central da Gabela de hoxe. Casas de Pías, Robaleira, Romana, Cabreira. E por último, bos días, Carlos Meixome. Hola, bo día. A ti imos dirixirnos na procura de datos sobre don José Arias. Comenzamos xa, Carlos. Onde e cando naceu don José Arias Teixeiro? Bueno, pois o protagonista desta Gabela de hoxe naceu en Pontevedra e foi bautizado baixo a fermosa beleza de Santa María dos Mareantes o 6 de febreiro de 1799. Era a súa unha familia de fidalgos emparentada logo cos apelidos de máis relevo deste grupo dominante na Galiza do Antigo Réxime. Os Ulloa, Montenegro, Alemparte, Ribadeneira eran familiares próximos ou máis afastados. Tamén, Carlos, tamén o apelido Arias Teixeiro era un dos máis sobranceiros na Galicia do momento, verdad? Efectivamente, así é. Por exemplo, só por citar algúns, levaban o apelido Arias Teixeiro os clérigos naturais da parroquia de Cabanelas no concello de Carballiño, Frei Beremundo, bispo de Pamplona e arcebispo de Valencia, e o seu sobriño, Manuel Ramón, que ocupou a cadeira episcopal de Santander. Ambos os dous, tío e primos, respectivamente, do noso protagonista, e a este poderíamos definir empregando a terminoloxía actual como integristas católicos. Ao longo das súas vidas non deixaron de combater tanto as ideas ilustradas como calquera proxecto constitucional. Os ribeiraos, coa poderosa palabra dictada dende os seus relevantes cargos na administración eclesiástica, e o miñorano coas armas na man. E onde pasou a súa infancia don José Arias? A infancia de Arias Teixeiro transcorreu na Ramallosa, na súa casa familiar de Pías, tamén coñecida como a Casa de Arias, e que hoxe forma parte do conxunto conventual das Monxas. Realizou os seus estudios iniciais no Mosteiro de Pollo e licenciouse en Leis na Universidade de Compostela. José Espinosa, na súa célebre obra Casas e Cosas del Valle Miñor, incorpora unha descripción física tomada da súa afiliación como soldado: 5 pés, 1 polgada e 10 liñas. Isto é 1,43 m, polo que era máis ben baixo, aínda para aquela época. Cabelo roxo escuro, ollos azuis, color branco, nariz e bocas regulares e barba clara. E sempre se identificou por ser un defensor do absolutismo? Dende a mocidade foi un fervoroso defensor do absolutismo político, do catolicismo tradicionalista, e interveu decididamente na oposición armada durante o período constitucional de 1820 a 1823. Estivo encarcerado no castelo de San Antón da Coruña, na compaña do seu pai, Antonio Arias Teixeiro, que fora rexedor de Pontevedra entre 1809 e 1813. Os dous tiveron bastante sorte, xa que don José logrou darse a fuga e pasar a Portugal, e o pai foi un dos poucos superviventes do afundimento do barco no que era deportado ás Canarias. Don José Arias mesmo asumiu cargos, non? de índole militar ao frente dos realistas, verdad? Sí,
durante estes anos que, si lembrades, coinciden coa acción do Guillade en Bayona e con outras accións, Arias Teixeiro, co apoio do goberno de Lisboa, que lle concedeu tropas, lle proporcionou tropas, incluso logrou controlar Tui, non? Damos conta que Tui tiña en aquel momento pois unha importancia moi grande. Cando se restableceu o absolutismo, tras a intervención do exército francés dos 100.000 fillos de San Luís, regresou a Portugal e organizou a milicia realista voluntaria do Valmiñor, da que foi nomeado comandante. O documento deste nomeamento do Concello de Bayona reproduce o José Espinosa na obra que citamos. E restablecido o absolutismo, desempeñou cargos políticos. Sí, o ano seguinte de volver ao absolutismo con Fernando VII, trasladouse a Madrid. Ali comezou os estudos de arqueoloxía e ciencias naturais, ao tempo que se enrolaba como voluntario nos batallóns realistas de infantería nos que acadaría o grado de capitán. Traballou en varias comisións do Ministerio de Gracia e Xustiza, nomeadamente nas que estudiaban unha nova división administrativa do Estado, e foi nomeado oidor da Real Audiencia de Galiza coa función de alcalde do crime. E a morte de Fernando VII marcouno definitivamente? Sí, porque ao falecer Fernando VII, Arias Teixeiro retirouse a Ramallosa e residiu ata 1835. Nese ano, e mediante uns amigos que conservaban a corte, conseguiu que o Ministerio de Gracia e Xustiza asinase unha orde que evitase posibles responsabilidades á súa familia. Unha vez logrado este obxectivo, púxose ao servicio do pretendente don Carlos. Inmediatamente foi nomeado integrante da Xunta Gubernativa de Galiza, máximo órgano gubernativo do carlismo en Galiza. Arias Teixeiro formou entón parte das dúas primeiras xuntas, ata que a mediados de 1836 este organismo pasou a estar formado polos xefes militares das principais fraccións carlistas presididos polo conde Gimonde. Este miñorano, este home de San Pedro da Ramallosa, José Arias, que é verdade que eu que son da Ramallosa, pois me está sorprendendo e alegrando moito escoitar esta historia, participou tamén, non, en accións militares, concretamente, vamos, en accións concretas. José Arias Teixeiro era non só era un home tamén de acción, a pesar da súa estatura que víamos antes, máis ben pequeno, e o carlista foi un home de acción. Participou e acompañou a pretendente don Carlos, a cabeza do partido carlista, na expedición do ano 37, unha expedición militar na que don Carlos intentou agrupar forzas, paseou por Aragón, Cataluña, por Valencia, por Castela. Ao remate da mesma, o poder de don José Arias Teixeiro dentro das estruturas carlistas consolidouse, xa que do cargo de subsecretario de Gracia e Xustiza que se empeñaba, pasou a ser secretario de Gracia e Xustiza, da Guerra e dos Negocios Estranxeiros. Na práctica era unha especie de ministro universal, ou primeiro ministro, que diríamos hoxe, máis ou menos, non? De don Carlos. Ahora ben, o fracaso da expedición militar, desta expedición militar a que nos referimos, iniciaba o declive do levantamento carlista e, en consecuencia, da influencia política do noso protagonista. Polo tanto, logo veu o seu declive, non? O declive do seu poder nas estruturas carlistas. Sí, a ascendencia dentro do tradicionalismo carlista quedou cortada co regreso de Maroto en 1838. O xeneral, que era o xefe do Estado Maior carlista, iniciaba xa a viraxe que o levaría ao entendemento cos liberais. Este encabezaba a facción máis moderada ao carlismo, pretendía un acordo entón cos isabelinos. Arias Teixeiro, xunto co bispo de León Abarca e outros conselleiros persoais de don Carlos, dirixía o sector contrario a calquera entendemento cos liberais e promoveron a sublevación dos principais corpos militares contra o xeneral Maroto. A reacción deste foi radical e fulminante. Presentouse en febreiro do ano 38 en Estella ou Lizarra e fusilou a 4 xenerais carlistas e pretendeu facer o mesmo cos ministros de don Carlos. Entón, Arias Teixeiro fuxiu a Francia. Ante a acción do xeral, don Carlos e os seus conselleiros, entre eles, como xa dixemos, Arias Teixeiro, intentaron destituir a Maroto, mas este controlaba xa un exército formado por soldados moi cansados e fatigados. Arias Teixeiro regresou para participar nas accións militares do xeneral Cabrera en Aragón, mentras Maroto negociaba a paz con Espartero.
A don Carlos non lle quedou outra saída que seguir a senda negociadora iniciada por Maroto, que culminaría no acto coñecido como o abrazo de Vergara. Dixeche en Francia, tuvo que marchar a Francia? Sí, efectivamente, despois exíliase definitivamente. Primeiro fuxe, volve outra vez a participar nas accións militares e finalmente en 1840 exíliase definitivamente en Francia. En Francia pasou 24 anos. Foron tempos dedicados á arqueoloxía e ás ciencias naturais, nomeadamente á entomoloxía. Non publicou ningún dos seus moitos traballos que doou á Academia das Ciencias de París, aínda que eses traballos servironlle para ser recoñecido e apreciado nos medios intelectuais franceses. Por exemplo, foi nomeado en 1849 membro da Sociedade Entomolóxica de Francia e durante estes anos reuniu unha importantísima colección de historia natural e outra de numismática. Estando xa en Francia, traduciu, por exemplo, a obra do escritor inglés Michael, O campo e a corte de don Carlos, e na mesma aluda ás súas memorias, que queimou en 1864, antes de regresar a España. Aínda así consérvanse os seus diarios de 1828 e 1831, que foron editados nos anos 60 nunha universidade vasca en 3 volumes. Xa dixeche que polo visto non acabou a súa vida, dixeche que retornou a España, o sea que non acabou a súa vida en Francia, non? Pero voltou Valmiñor, voltou a seu pazo de Pías ou de Arias na Ramallosa. Sí, regresou ao Valmiñor. Aquí incluso xoga de novo un papel importante, xa que é o introductor da pataca no Valmiñor, un dos introductores do cultivo da pataca, mesmo vencendo as serias resistencias dos labregos que coidaban que debaixo da terra non podía sair nada bo. Finou na súa casa de Pías o 27 de setembro de 1867 e está enterrado no cemiterio parroquial da Ramallosa. Ali podemos ir ainda hoxe a contemplar a súa tumba. O recuncho dos nomes. Moi bo día a todos. Desde o recuncho dos nomes, unha semana máis con todos vostedes. O noso compañeiro Carlos Méixome acábanos de referir á apaixoante biografía de Arias Teixeiro, palmiñorano, como vimos, da parroquia de San Pedro da Ramallosa. Imos aproveitar, pois, a súa figura no programa de hoxe e imos con el percorrer aqueles lugares onde transcorreron os seus xogos infantís e tamén onde morreu. Quizá iso nome de lugar que mellor o identifique co Valmiñor sexa Pías, e comenzamos, pois, con Pías. A palabra pía, en plural pías, procedente da voz latina pilan, pode ter en galego 2 significados distintos. Por un lado, significa, como nome común, piar ou columna. En toponimia é bastante frecuente cando se refire aos antigos pasos fluviais feitos sobre piares ou peares. De aí que haxa bastantes pontes galegas nomeadas como Ponte Pías ou Ponte das Pías, sen esquecer os peares entre Ourense e Lugo. No noso caso, non parece que sexa esta a acepción acertada, a non ser que o nome faga alusión ás impresionantes columnas que sustenta a solaina do Pazo, o que é difícil de soster, xa que o nome debe ser anterior á Casa Fidalga. Ademais, nomease Pías o barrio, agora camiño de Pías, e existe tamén a bella fonte de Pías. Por outro lado, unha pía, tamén como sustantivo, é un recipiente de pedra para conter auga e que, por extensión, tamén se aplicou ás coñecidas cavidades naturais das rochas. Parécenos máis lóxico que o Pías de Arias Teixeiro se relacione máis con este segundo significado que co primeiro que anotamos, aínda que non poidamos, polo de agora, atopar unha conexión entre o nome e o lugar. No mesmo camiño, a moi pouca distancia do Pazo de Pías, atopamos outro solar de fidalgos máis ou menos da mesma época, a Casa da Robaleira, onde quizáis acudiría o noso Arias Teixeiros a cumprir cos seus deberes de bo veciño. A palabra robaleira, nun principio, parece un derivado da voz robalo, peixe coñecido tamén na zona como a robaliza. Poderíase tratar, polo tanto, dun alcume familiar, xa que, sabida é a tradición de alcumes baseados nos nomes dos peixes, o muxo, o chincho, o choco, poden nos valer de exemplo. Pero inclinámonos máis por argumentar o topónimo robaleira como unha variante dialectal de rabaleira ou rebaleira, así recollido tamén en San Pedro, xa que, segundo o viramos no programa anterior, o A
ou o E, en contacto cunha consoante labial, pode oírse en contextos informais como a O, así escoitábamos nese programa Ramallosa ou Romallosa. En canto ao seu significado, a voz robaleira, rebaleira ou rabaleira, segundo o dicionario de Eladio Rodríguez, é unha porción de terra con algunha elevación ou declive que está cuberta de plantas espontáneas sin labrar e que xeralmente separa fincas ás que se accede por ditas rebaleiras. É, por tanto, a palabra case sinónima doutro nome que designa un lugar próximo, Mallón, xa que o significado de Mallón tamén é o de indicar lindes das terras labradías. Finalmente, suliñar a diferencia desta robaleira ou rebaleira de San Pedro coa rabadeira de Panxón ou Morgadáns, por exemplo, xa que aquí, procedente a palabra do árabe arrabad, significa arrabalde ou arrabaldo e é un derivado da súa forma primitiva, rábade. Seguramente que a Arias Teixeiro lle gustaría seguir percorrendo os lugares de San Pedro, desde Rans ata Vilariño, pasando polo Viso, Cotros, a Cabreira ou a Golada, pero por hoxe deixámolo aquí. Que teñan bo día e ata o xoves que ven. Moitas gracias, María Xosé. Pois nada máis por hoxe. Gracias por acompañarnos nesta xeira cultural con personaxes do Val e agardámolos a próxima semana. E isto foi todo na Gabela do Guillade. Agardámosvos o vindeiro xoves. Aquí comeza a Gabela do Guillade, un espacio do Instituto de Estudios Miñoranos. Este xoves de comadres cheira xa entroido. A Gabela do Guillade dalle a benvida a este tempo de carnaval, un tempo de troula e para algúns mesmo desmorga. Veñan cigarróns, veñan altos, os lanceiros, os madamitas, os vellos, as vellas, os maragatos, os oficios, adiante coas regueifas, os sermóns, os xuicios, os testamentos, as queimas do meco, o enterro da sardiña e farsas diversas. Teñen vía libre as transmutacións, as transgresións pasaxeiras das normas sociais. Dicíamos que estamos diante dun tempo de entroido e conta Federico Cocho no seu libro O Carnaval en Galicia que hubo un tempo en que ningunha aldea ou vila deixaba de vivir as súas antroidadas, espontáneas, sinxelas, liberadoras. Non se trataba de manifestacións nin de actos culturais programados, financiados e organizados por comisións como acontece hoxe. Eran festas colectivas, populares, surdidas dunha tolería espontánea na que tomaba parte toda a aldea. O tempo do Antroido abría unha paréntese na monótona e dura vida diaria. A festa do Antroido sinalaba a fin dun longo inverno e a chegada da sementeira por unha banda e do comenzo da cuaresma por outra, coas súas estritas normas. As xentes lanzaban os seus lamentos colectivos. Adeus martes de Antroido, es valente gandul, 3 días de boa vida, 7 semanas de sesún. Aquelas celebracións xogaban un importante papel na liberación das tensións colectivas, amoreadas durante un ano pois de vida en comunidade. Os sermóns, os testamentos tradicionais, facían públicas as faltas duns e de outros, e ninguén o tomaba mal. Bueno, mellor dito casi ninguén. O Antroido permitía a crítica e a creatividade, e tamén reafirmaba os lazos de identidade colectiva. Agora vivimos noutros tempos. O desfile e a vistosidade dos disfraces xogan un papel máis importante, pero aínda queda ese sabor dun tempo de maior tolerancia coas reglas sociais vixentes.
Continuaremos falando do Entroido, pero antes imos saudarse aos componentes da Gabela. Bos días, María José González. Hola, bos días. Bos días, Juan Antonio González. Hola, bos días. Bos días, Carlos Méiseme. Hola, bo día. Bueno, pois, para atopar as orixes do Entroido atopamos entre os etnógrafos dúas teses diferentes e pouco coincidentes. Para uns, os denominados medievalistas xorde na Idade Media, como oposición a Cuaresma, non? Días nos que a Igrexa impuña 40 días dedicados á preparación da paixón, morte e resurrección de Jesucristo, mediante a penitencia e o sesún gastronómico e, ollo, tamén sexual. Outros etnógrafos remontanse moito máis atrás e indican que a súa orixe hai que atopala nas festas, pois na honra do deus Dionisius e para os gregos Saturno dos romanos. A este deus protector do viño dedicábanselle mascaradas non exentas de algunhas considerables borracheiras nos meses de decembro, febreiro ou marzo. Tamén eran días de representacións teatrais, danzas, nos que o estilo dos nosos cigarróns ou peliqueiros, as máscaras ian dando azoutes ás xentes que atopaban diante delas. Outro rasgo común co noso Entroido é que se queimaba un moneco, o xeito do noso meco, acto co que se pretendía expresar o agotamento da fertilidade do ano para dar paso a un novo ciclo productivo. Tamén se sosteñen os etnógrafos que o verdadeiro significado simbólico estaba en purificar as terras, as sementeiras e as futuras colleitas. O recuncho dos nomes. Moi bo día a todos e a todas. Resultaba casi imposible deixar pasar esta data sen que o recuncho dos nomes tratase tamén no programa de hoxe o tema do Entroido. Pero debemos aclarar que non será o noso obxectivo abordar o ritual da festa en sí, nin profundizar sobre as súas orixes antropolóxicas, nin siquera repasar o almanaque festeiro, nin os diferentes modos de celebralo segundo as parroquias. O Entroido do recuncho dos nomes, fiel á súa liña etimolóxica, centrarase nas dúas palabras que nomean este tempo de inversión dos valores, de bromas, máscaras e mascaradas, o carnaval e o Entroido. As dúas conviven con pleno dereito no galego e no portugués, aínda que unha e outra ofrecen diferentes interpretacións. Unha primeira teoría da orixe etimolóxica da palabra carnaval é a que a fai proceder do italiano carnevale, a súa vez derivada da expresión latina carne levare, que significaba algo así como quitar a carne, en clara alusión ao seu carácter de limiar da festa coresmal cristiá que se aveciña. Este é tamén o significado da palabra latina, actualmente pouco utilizada, as carnes tolendas, que aínda se mantén no catalán como carnes tolts, expresión documentada en castelán xa no século XIII, xunto a outras como carnal ou antruejo, e que foron reemprazadas desde a época do Renacemento pola denominación italiana gracias á fama desta pomposa celebración na Italia renacentista. En todos estes nomes, a influencia do cristianismo medieval é, pois, segundo esta teoría, indiscutible, xa que sen a idea da Coresma, da carne abandonada, deixada, non existiría o carnaval como tal nome. A outra segunda teoría do carnaval é a que propón a finalidade agraria como único sentido das tradicións orixinarias desta época. Neste aspecto, os seus seguidores fan derivar a palabra do termo latino carrus navalis, expresión coa que se denominaba a carroza floral que levaba a representación dun barco durante unha especie de procesión que os romanos organizaban en honor a Saturno, as famosas Saturnais. Comezaba un novo ciclo da natureza e había que asegurar mediante os oportunos ritos que esta ller sería propicia mediante as colleitas. Polo tanto, xa ven, dúas etimoloxías, dúas teses sobre as orixes do carnaval que tamén anotaba Lino antes na súa introdución, que máis que afastarse entre sí unha e outra, manteñen puntos de aproximación e mesmo de coincidencia entre ambas, xa que as influencias pagás nos ritos desta festa están aceptados polos mesmos medievalistas que defenden o carnaval como unha consecuencia do cristianismo. En canto a outra palabra coa que designamos en Galicia o carnaval, o Entroido, tamén oído nas diferentes zonas dialectais galegas como Antroido, Entrudio, Entruido, Introido ou Entrudo,
e que mesmo a escoitamos en zonas non galegas como en Cantabria, oída como Antruido, ou no occidente de Asturias como Antroido, no Bierzo como Entroido, ou nalgunhas aldeas de Salamanca como Antruido tamén. Todas elas derivan do latín introitus, entrada, derivada a súa vez do verbo introire, entrar, de aí que a forma en e, entroido, sexa máis etimolóxica. Alude igual que a primeira teoría sobre o carnaval vistas o carácter de prólogo, inicio ou entrada reflexiva que o entroido posúe con respecto á Coresma. O entroido amplíase ademais con outras moitas palabras derivadas, así, por exemplo, úsase o verbo entroidar para referirse a cando se pasa ben durante a festa, ou o adxetivo entroideiro, a persoa amiga de participar nas entroidadas ou farsas propias do entroido. Como vemos, a palabra posúe unha familia léxica importante para referirse a esta celebración que desde o recuncho dos nomes e como despedida esperemos que disfruten. Bo día e ata o próximo espacio. Hoxe temos tamén entre nós na Gabera do Guillade a dous vellos amigos, a Óscar e Marcelo, que son os organizadores do Cineforum Valmiñor en Nigrán, que empezou a súa andaina o pasado día 8 de febreiro ca película El Guateque de Black Edwards e que continuará hoxe xoves co film Joque Noche de Martin Scorsese. Antes de nada, bos días Óscar e bos días Marcelo. Hola. Que é unha pregunta difícil antes de empezar a falar de que nos contedes un pouco cales son as actividades que tedes para este mes ou para estes meses próximos e como se vos ocurriu facer un cineforum en Nigrán. Bueno, pues a verdade é que son as ideas que sempre temos aí paradas e que dixemos por que non se vai a poder facer. Falamos co Concello entre a organización e o concelleiro, pues chegamos a un acordo e gracias pues á subvención do Concello, a cesión das instalacións e toda a xente que se move aí, o Colexio Penson, pois cada quincena, cada xoves temos pois a posibilidade de que toda a xente do Valmiñor, non só para Nigrán, poida chegarse ata ali as instalacións do que era a televisión de Nigrán. Porque as proxeccións son entón xa aproveitamos e decimos onde son, non? E agora podedes explicarnos un pouco pois cal é a programación que tedes prevista para este mes ou para estes días ou... As proxeccións son na antigua casa da televisión de Nigrán, no antigo plató da televisión, que está condicionado xa para facer este tipo de evento, non? Agora son as 9 da noite. Fixamos esa hora porque, non contábamos con que moita rapazada pudera vir a ver as películas, porque queremos destinalas tamén hacia xente pois adulta, non? A partir de, eu que sei, dos 18 ou 17 anos, non? Podemos ir. Sí, podemos ir. Sí, estades invitados. De feito, algún que estivo aquí na mesa se ha sentado, pois se acercou para ver a primeira proxección, non? Que foi o xoves 8, o Guateque, como decía, ao empezar, non? Non sei que máis me preguntaxe. Ose mismo creo que tedes unha película, non? Ose xoves é unha película. Sí. Ose temos Joque Noche de Martin Scorsese. Estamos este mes adicando o mundo da comedia, o cine da comedia, o xénero, mellor dito. E escollemos unha comedia pois realmente descacharrante como pode ser a de O Guateque de Blake Edwards e vamos a, por agora, a segunda comedia que Joque Noche de Scorsese, que é unha comedia que non é como a anterior, senón que é unha comedia negra, non unha película pois que, fixo o realizador para conseguir diñeiro, para poder facer outros proxectos e todo ese tipo de... Porque que pensades? Facer ciclos de, que sean uns de comedia, de diferentes xéneros, ou como é a estruturación que tedes previsto facer? Pois cada mes imos a dedicarnos un pouco a cada ciclo. Comenzamos polo da comedia, porque un pouco casi para todos os públicos, non? Algo máis asequible. Sí, raro será que nadie lle guste a comedia. Con estas dúas proxeccións para o mes de marzo, o día 8, o día 22 tamén, que coinciden as mesmas datas, teremos pois toda unha peliculaza, non? Isto xa é primicia, non? Temos agradecemos a primicia. Pois vamos a escoitar a primicia. O mes que ven dedicamos o mes do suspense no noso ciclo. Comenzamos co día 8 do mes de marzo con La muerte en los talones de Alfred Hitchcock. Temos despois o 22 La noche del cazador de Charles Lawton. Mira, unha pregunta só.
Como é a proxección técnicamente? É dicir, como proxectades? De calidade ou... Sí, de calidade e... Bueno, eso... É boísima. Home, Que vamos a decir nós, non? Con que proxectades? Con que proxectades? Cos ollos.